Bueno, boa tarde. Benvidos á sesión plenaria de hoxe. Damos comenzo co primeiro punto, que é a aprobación da acta da sesión do 18 de decembro de 2018. Algúnha cuestión que plantexar? Enténdese, por tanto, aprobada por unanimidade. O segundo punto é a aprobación inicial da modificación puntual sexta das normas subsidiarias de planeamento de Bergondo, precisións das condicións de ordenación. Acordo que proceda. Ben, a Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, xuntanza ordinaria de 24 de xaneiro de 2019, ditaminou favorablemente, por maioría de votos a favor, e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, o 2 de marzo de 2016, por medio de resolución 205, adxudicouse o contrato menor de servizos para a redacción de varias modificacións puntuais das normas subsidiarias do Concello de Bergondo, a arquitecta Dona María Ríos Carballeira. Segundo, 19 de outubro de 2016, Dona María Ríos Carballeira presenta un documento ambiental estratégico e borrador de modificación puntual, páxinas 1 a 9, o primeiro e páxinas 11 e 21 o segundo. Terceiro, o 10 de febreiro de 2017 ten entrada resolución da Dirección Xeral de Calidade Ambiental e Cambio Climático, pola que se formula o informe ambiental estratégico, no cal acórdase non someter a modificación puntual a avaliación estratégica ordinaria. Cuarto, 25 de outubro de 2017, Dona María Ríos Carballeira presenta documento técnico denominado Modificación puntual das normas subsidiarias de planeamento, precisión das condicións de ordenación, Concello de Bergondo, documento para aprobación inicial de outubro de 2017 que recolle as precisións indicadas no informe ambiental. Recibíronse todos os informes sectoriais indicados no informe do arquitecto municipal do 10 de novembro de 2017. Informe do Ministerio de Fomento, regulado no artigo 11 do Real Decreto 1367-2007, zonificación acústica, obxectivos e calidade de emisións acústicas e sobreestradas para os efectos do artigo 16.6 da Lei 37-2015, recibido 11 de abril de 2018. Informe do Ministerio de Fomento para os efectos do artigo 7.2 da Lei 38 de 29 de setembro de 2015 do sector ferroviario, recibes o 29 de novembro de 2017. Informe do Ministerio de Fomento con base á disposición adicional segunda do Real Decreto 2591 de 1998 de 4 de decembro sobre a ordenación dos aeroportos de interese xeral e a súa zona de servizos, recibes o 9 de xaneiro de 2018. Informe da Dirección Xeral de Ordenación do Territorio e Urbanismo, efectuado con base no artigo 24.2b do Decreto 158 de 2 de xuño de 2005 relativo ás competencias autonómicas na zona de servidume de protección do dominio público marítimo e terrestre, recibido o 6 de agosto de 2018. Informe da Axencia Galega de Infraestructuras para os efectos previsto no artigo 11 do Real Decreto 1367 de 19 de outubro de 2007, pola que se desenvolve a Lei 37 de 2003 de 17 de novembro de ruído, recíbese o 29 de decembro de 2018. Informe para os efectos do artigo 11 do Real Decreto 1367-2007 de 19 de outubro, polo que se desenvolve a Lei 37 de 2002 de 17 de novembro de ruído, recibido o 14 de maio de 2018. Sexto, con data 20 de agosto de 2018, a redactora presenta a documentación técnica denominada Modificación puntual das normas subsidiarias, Concello de Bergondo, precisión das condicións de ordenación, documento para aprobación inicial, outubro de 2017, revisado agosto de 2018, que recolle as puntualizacións indicadas nos distintos informes sectoriais. Considerando os informes do arquitecto municipal emitidos ao longo do expediente de datas 3 de novembro de 2016 e 10 de novembro de 2017, informe favorable a aprobación inicial do 5 de decembro de 2018, informe sobre suspensión de suspensión de licenzas, de 17 de xaneiro de 2019, informe xurídico emitido por o Servicio de Urbanismo de data 15 de novembro de 2018 sobre o procedimento a seguir e informe favorable a aprobación inicial de 17 de xaneiro de 2019 asignado por o Servicio Municipal coa conformidade da Secretaría Xeral da Interventora, tendo en conta que os servizos técnicos e xurídicos adscritos ao Departamento de Urbanismo do Concello efectuáronse puntualizacións e unha nova redacción de artigos sobre o texto presentado polo equipo redactor denominado Modificación puntual das normas subsidiarias do Concello de Bergondo, precisión das condicións de ordenación, documento para a aprobación inicial de outubro de 2017, revisado agosto de 2018, tendo en conta que concluíron os traballos de redacción do documento necesario para a aprobación inicial da sexta modificación das normas subsidiarias de Bergondo
coa denominación recollida consonte co artigo 60 da Lei do Solo de Galicia e que a competencia para a aprobación inicial e do Pleno por maioría absoluta do número legal de membros da Corporación consonte co artigo 22.2c e artigo 47.2e da Lei de Bases de Réxime Local, que unha vez examinado o expediente, proponse o Pleno previo dictamen da Comisión Informativa a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar inicialmente a modificación puntual sexta das normas subsidiarias de planeamento de Bergondo, precisión das condicións de ordenación, expediente 2017, X999-103, redactada pola arquitecta Dona María Ríos Carballero, coas puntualizacións indicadas polos servizos técnicos e xurídicos adscritos ao Departamento de Urbanismo do Concello de Bergondo. Segundo, someter este instrumento de planeamento, así como o expediente completo, información pública durante o prazo de 2 meses mediante anuncios que se publicarán no Diario Oficial de Galicia en un dos xornais de maior difusión da provincia, consonte co artigo 66 da Lei do Solo de Galicia. Terceiro, trasladar a documentación aprobada pola Consellería de Medio Ambiente e Ordenación do Territorio para que realice as consultas previstas no Informe Ambiental Estratégico de audiencia os concellos limítrofes e solicite os informes sectoriais e autonómicos preceptivos que habrán de ser emitidos no prazo de 3 meses transcorridos os cales entenderá emitidos con carácter favorable de conformidade co regulado no artigo 67 da Lei do Solo de Galicia. Cuarto, solicitar os informes sectoriais non autonómicos preceptivos exigidos logo da aprobación inicial de conformidade coa legislación vixente que indicarán os servizos técnicos municipais e quinto, suspender a tramitación dos estudios de detalle que se propoñen en parcelas maiores ou iguais a 3.000 metros cuadrados regulados na zona relativa á zona residencial extensiva de vivenda unifamiliar e edificación conxunta tipo 2 nos núcleos que sexa aplicable esta ordenanza que son Guísamo, Bergondo, Costa de Uces, Gandaría e Moruxo. Ben, na comisión informativa da semana pasada o arquitecto municipal lles fixo un relatorio, bueno, pues por toda a modificación, basicamente, ademais, por casi todos os artigos, non? Por lo tanto, non vou entrar nas cuestións técnicas do propio texto. Simplemente, bueno, pois indicar que esta é unha modificación de unhas normas que están obsoletas, como todos sabemos, que isto non impide, obviamente, ni no pode facer que non se siga traballando na aprobación do PEXON, que realmente é o obxectivo e o que debe marcar o desenvolvemento urbanístico en Bergondo. Pero sí que é certo que sabemos, bueno, pues da lentitude dos PEXONs, non solamente aquí, sino en toda a contorna e basicamente en toda Galicia. Por lo tanto, xa no seu día, o que se nos plantexou por parte dos técnicos municipais foi precisamente facer unha serie de correccións, de concrecións, ademais, ás actuales normas, xa que os textos que actualmente se dispoñen, pois, bueno, lles surgiren certas dificultades e incluso, bueno, pois diferencias de criterio moitas veces entre os técnicos e os xuristas, non? Polo tanto, no seu momento, xa digo, encargamos a redacción deste texto, desta modificación ao equipo, a parte do equipo que está traballando xa no PEXON, para que ademais fora xa en consonancia tamén e que fora despois, bueno, pois un traballo que xa fora adiantado, digamos, para o propio PEXON. Xa digo, se encargou no seu momento esta e tamén outra que foron paralelas, de feito, esta que é a de precisións das condicións de ordenación e outra modificación que é unha cuestión de corrección de erros que, bueno, a idea era que poidera vir tamén a pleno neste mes. Non está todavía o texto definitivo e, polo tanto, pois virá, bueno, previsiblemente para o mes que ven. É dicir, tamén, bueno, pois no momento en que estea o texto acabado de revisar por parte dos técnicos municipais. Si salientar o que xa se contempla tamén no propio texto e é que a modificación se fundamenta en razóns de interese público, xa que a normativa que temos, en algúns casos, pois é unha normal xestión cotidiana do planeamento vixente repercutindo na actividade económica e desenvolvemento urbano. Así, a conveniencia da presente modificación puntual, fundamentase na necesidade da abondo contrastada polos servizos técnicos e xurídicos de dar resposta a unha serie de concrecións, indefinicións e omisións que impiden o normal funcionamento na aplicación das normas subsidiarias.
comprende todo o ámbito e non se fan así diferenciacións, por tanto, en ningún término tampouco, en ningún espacio, ningunha parroquia do Concello, e iso sí queda moi claro que non hai ningún cambio na calificación do suelo. Sempre decimos que se abre máis tamén a posibilidade dos usos, o cual creemos que tamén é unha posibilidade máis boa para diferentes empresas que ao mellor no seu día pecharon por diversas circunstancias e que a día de hoxe o único que poderían volver a facer sería recuperar esa mesma actividade cando os tempos xa foron pasando e non ten sentido. Polo tanto, xa digo, non entro en moito máis detalle, o arquitecto outro día lles explicou, casi artigo por artigo, así que, se somete esta proposta a consideración do Pleno. Ten a palabra a concelleira non escrita. Vale. Bueno, yo el otro día me quedé, después de la información que nos transmitió el arquitecto municipal, que esta modificación de las normas lo que pretende es corregir parámetros que no se adaptan a los cambios que se han introducido en la ley y que esto produce inseguridad jurídica. También para adaptar la nomenclatura utilizada y también porque tenemos unas normas obsoletas que llevan a diferentes interpretaciones a técnicos y a juristas. Hablábamos de que no había suspensión de licencias más que la referida a los estudios de detalle en parcelas de 0 a 3.000 metros cuadrados, que solo teníamos un caso por ahí pendiente, que esto no iba a afectar a muchas personas. Y también lo que se pretende con esta modificación es, valga la redundancia, permitir cambios de uso en determinadas actuaciones. Y que todo esto se va a incorporar al PSOE. Y es verdad que los informes, tanto técnicos como jurídicos y sectoriales, son favorables, y yo contra esto pues no tengo nada que objetar, mis conocimientos no llegan a eso, pero yo sí que me hago una pregunta. Llevamos más de 3 años con esta modificación de las normas, desde el 2 de marzo del 2016 que se iniciaron. Y antes de eso no habíamos tocado para nada estas normas, excepto que para modificaciones puntuales y en casos concretos. Creo recordar que la última vez fue en el año 2002, por ahí, el edificio de UTAN, de algo así. Sí, que non lembro. Vale, entonces este problema de diferentes interpretaciones y de errores de nomenclatura surge precisamente cuando se inicia el PSON. Y digo yo que si esto se va a incorporar al PSON, ¿por qué estamos pagando a los mismos redactores un extra por este concepto? ¿O es que el PSON tampoco lo vamos a ver en un futuro próximo? Porque si mover esto nos llevó 3 años y lo que falta, ¿cuánto falta para que veamos, pues tengamos un viso de PSON? Gracias. Ben, eu precisamente empecé dicindo que isto non era óbice para seguir traballando no PSON. Isto non é dicir, quedan estas modificacións puntuais aprobadas e se olvida un do PSON. Todo o contrario, é dicir, o PSON, xa o dixen, é realmente o que ten que facer o buque insignia do planeamento urbanístico en Bergondo. Pero, como xa digo, temos experiencias de non aprobar tamén documentos anteriores no seu momento. Tamén temos as experiencias de outros moitos concellos de aquí do lado en donde os planeamentos, aprobar un planeamento é longo e tedioso, en donde, incluso a emisión dos informes sectoriales claramente sempre sobrepasa os plazos legalmente establecidos. Certo é que unha modificación puntual destas características tiña que ter sido bastante máis rápida xa desde que se encargou. A verdade é que non se parou tamén de traballar nela, pero sí que lle dou a razón en que isto tiña que ter sido xa moito máis rápido e ese foi o motivo polo cal no seu momento xa se decidiu a encargar. A ver, houve un momento en que por parte dos técnicos nos dixeron, e xa falo incluso da pasada legislatura. A ver, non podemos seguir así mentras non teñemos con un texto tal e como está, porque estamos nunha incertidumbre continua, non?
Polo tanto, o feito de non hai unha duplicidade de cartos, o Pexón o leva unha UTE e está facendo o traballo que está facendo, e isto é un encargo para facer unha modificación puntual específica, que é basicamente este texto, coa tramitación que corresponde e demais. Claro, non é especificamente facer isto. E sí que é certo que foi sempre con todos os parámetros que desde aquí se lles foron solicitando, decir, xa desde o principio, mira, a nos pasa isto e isto e isto e isto, e nos pasa isto neste artigo e neste outro. O que se terá que facer nun Pexón realmente, bueno, o que se ten que facer é unhas ordenanzas que a día de hoxe non existen, porque non estamos todavía no momento, no borrador. É dicir, non hai para nada duplicidade. Nos poderíamos ter encargado o traballo de redactar estas modificacións a outro estudio técnico, non? Pero, bueno, crimos con 20 e así se justificou precisamente no seu día, en que xa que había un equipo que estaba traballando na redacción do Pexón, pois que era moito mellor para que non se desvirtuase en ninguna das para que non houbera tanta diferencia, vamos, e que fora unha mesma línea, non? E tampouco ter interlocutores diversos a todas horas. Xa digo, o único que me preocupa desto é que realmente levou unha tramitación bastante máis lenta da que tería que ser xa desde o inicio. E unha cuestión tamén que se me olvidou salientar antes, e que cando falamos do tema dos usos, o que se contemplan, e o decía vostede tamén ben agora, que hai normativa que foi salindo últimamente, e claro, estas normas non se adaptan a esa normativa, como é lóxica. Nos usos permitidos, que tamén o comentaba outro día o arquitecto, son os que xa están definidos a día de hoxe no Plan Básico Autonómico, pero que a día de hoxe non se poderían recoller na nosa normativa municipal porque non está. É dicir, que non estamos indo máis aló, sino que o que estamos facendo, que é o que se podería facer xa polo Plan Básico Autonómico, realmente se poida levar a cabo en Bergondo. Ten a palabra. Si me permite, en cuanto a lo de duplicidad del gasto, a ver, yo lo decía en el sentido de que si a mí se me plantea esta modificación de las normas, que es verdad, las hay que hacer porque sí, porque las hay que hacer, son necesarias, pero si esto se plantea en el 2016, que fue cuando se inició y se hace un corto espacio de tiempo, pues yo no estaría hablando de... Pero sí es verdad que este trabajo ya estaba contemplado. Si el PSOE se aprobase, ya no había que hacer esto. Eso es cierto, ¿no? Sí, claro. Por eso. Sí. Entonces, el PSOE se empezó en el 2013 y por eso yo digo que, a ver, que es que me parece... Claro, pero... Sí, vamos, estamos... fuera de todo tal, a estas alturas, y yo digo, hacemos esto ahora y pagamos esos honorarios a esta gente, porque el PSOE va para 10 años más o 15, o el PSOE se va a aprobar el mes que viene, con lo cual esto es tirar el dinero. Eso es mi cuestión y mi pregunta. Non se podería aprobar o mes que ven o PSOE, e a tramitación do PSOE como pouco lle poden faltar tranquilamente 3 anos entre unha cousa e outra, ou polo menos 2 anos e medio, porque é a tramitación administrativa, señora concelleira, colla vostede a lei, mire, a ver, por desgracia é lento, por desgracia para todos, é moi lento, e eu entendo a súa desesperación, a miña tamén o é. O que tiña que ter sido máis rápido era esta modificación puntual. Ten a palabra o vocero do Partido Popular. Muchas gracias. En palabras del técnico, la modificación que hoy se trae a pleno responde a la necesidad de la adaptación de un articulado a la ley autonómica y con la que se pretende dotar de mayor seguridad jurídica a los ciudadanos. Si es así, bienvenido sea. Pero también se hace necesario, y esto sí que incrementa la seguridad, apoyar a los ciudadanos que quieren desarrollar sus proyectos aquí, acompañarlos durante todo ese proceso hasta que finalmente se instalen aquí, que a la vista de los últimos datos publicados por el Instituto Gallego de Estadística, tanta falta nos hacen. Ben, pois precisamente por eso, porque o que necesitamos realmente é que as empresas tamén poidan seguir traballando aquí fora do polígono, que xa ten unhas propias ordenanzas, ou falábamos outro día, o polígono se desenrola por a súa propia ordenanza que xa veu contemplada no seu momento no plan parcial. E o que estamos é perdendo oportunidades de desenvolvemento en outras zonas.
Por lo tanto, creo que é positivo precisamente que poidamos, polo menos, pois aproveitar oportunidades que poda velas, e oportunidades tanto para nós como tamén para as empresas, con espacios que a día de hoxe pois están sendo prácticamente abandonados. Sí, non dubidamos da necesidade de adaptación destas normas, pero tamén consideramos que é necesario un apoio por parte da administración local, neste caso, para todos esa xente que quere investir neste concello. Bueno, eu creo que o maior apoio é precisamente poder dotar de suelo para poder facer o investimento. Para min isto é un apoio fundamental. É un punto de vista, apoios económicos e demais poden vir por parte de outras administracións. O apoio precisamente para desenvolver un solo industrial ou, bueno, tamén isto estamos centrando ahora no tema industrial, pero tamén dá moitas facilidades tamén para as vivendas, para a xente que ten algunha vivenda fora de ordenación e demais. Bueno, especificábamos outro día todos os casos. E nós estamos facilitando precisamente isto con esta modificación. Ten a palabra o voceiro de Veciños de Bergondo. Sí. Bueno, pois a 3 meses das eleccións é bo que se acorde desas empresas que non puideron invertir neste concello por non ter solo, porque recordolle que desde o ano 2002 que xa é unha lei, no anterior pexón que se botou abaixo, xa se reconocía esta necesidade de modificar normas subsidiarias. Bueno, pois está moi ben que agora nos diga que o plan ten para 3 anos, cando levamos ano e medio de retraso solo pola entrega da cartografía, se non me equivoco. É dicir, o plan general de Bergondo podía estar un ano e pico antes por non ter apurado ou consensuado penalizacións para esa empresa que non entregou a tempo a cartografía. O mesmo pasa co equipo redactor, que parece que é unipersonal. Modifícanse 14 artículos, presenta 21 folios, dos cales 6 é o memorándum inicial. Se vamos lendo artículo por artículo que é o que se modifica, simplemente di, donde di, ten que decir. E para eso tardamos un ano en facer este documento, pois ten vostede toda a razón. Está o Concello de Bergondo moi pendiente desas empresas e desas familias que queren invertir en Bergondo. A 3 meses das eleccións é entendible. Por outro lado, teño que recordar que vostede mesmo di desde tempo atrás que o pexón é moi importante para levar a cabo. Sin embargo, nos recorda que ainda nos quedan 3 anos. Entonces, non sei a que xogan, porque se realmente no ano 2016 se pudo empezar a traballar no antigo pexón que se botou para atrás, xa lle estaban dicindo que isto había que facelo, agora pagámosle o equipo unipersonal, en de que sea unha UTE, pero unha única persona, a que está escribindo, co xestión dunhas persoas que están en Barcelona, pero unha única persona, cando está de baixa non se traballa, vamos con retraso na presentación de documentación. É certo, desde o 2013 creo que levamos con isto, non hemos avanzado nada. Agora, a 3 meses das eleccións modificamos isto. Claro, vostede di que é para axudar aos veciños, a 3 meses das eleccións, carallo, ven que se axuda. E por outro lado, con isto legalizaremos aquelas cousas que están mal, carpinterías estranas e cousas así. Por outro lado, temos que ser responsables. E temos que apoiar esta proposta, porque non nos queda outro. O pexón non creen nel, porque se vai para 3 anos, a cartografía tarda ano e medio en entregarse, non pasa nada, que máis dá? Modificamos agora isto, o inventario de camiños, bueno, o supuesto inventario de camiños que apareceu nesa famosa cartografía. Non sei que decir, ya 3 meses das eleccións presentar eso, cando desde o 2016 se puede haber feito, ou desde o 2002, da primeira lei do suelo, da primeira gran modificación, pois non é máis que eso, 3 meses antes das eleccións. Nós vamos a votar a favor, non se preocupe. Pero déixeme que lle diga que isto é moi electoralista do demo. Ben, non me preocupo, señor concelleiro. Cada un aquí, xa lle dixen varias veces, ten a responsabilidade que ten. E a 3 meses das eleccións nós seguimos traballando. Entendo perfectamente que vostedes o que queiran é que nós nos collamos unhas vacacións a conta do Concello e que non fagamos nada daqui a maio. Sinto moito, non imos a facer, non. O sea, imos seguir traballando e para o mes que ven, que haberá pleno, seguiremos traendo asuntos e en marzo seguiremos traendo asuntos. Sinto, a ver, algúns temos a manía de que queremos seguir traballando. É certo, e eu empecé dicindo que
que quizá levou demasiado tempo para facer unha modificación puntual. Creemos no pexón e por eso incluso intentamos aprobalo unha vez. Pero mire, por desgracia hai cousas que non están da man de un. Se vostede repasa simplemente a proposta, verá que os informes que temos referidos a esta modificación puntual, pois algúns son de da DIF do 29 de novembro do 2017, é certo, choveu bastante, pero que en cambio todavía temos informes do 29 de decembro do 2018. Claro, a ver, o que non depende de nós, non depende de nós. Insisto, por desgracia os informes tardan bastante máis tempo tal. Entonces, non se trata de botarlle a culpa a ninguén en absoluto, porque ademais nesto moitas veces hai cuestións que se teñen que consultar, que se teñen que mirar e demais. Aquí de feito houve modificacións dos textos e demais. Polo tanto, pois sí, señora concelleira, rogaríalle, porque a verdade é bastante incómodo. A 3 meses das eleccións nos vamos a seguir traballando. A modificación se plantexa donde di isto, tiene que dicir lo outro. É que precisamente ese é o contido da modificación. Empecei dicindo ao principio. Estamos modificando, non estamos facendo textos novos, estamos modificando e por eso o que ten é que facer esa precisión. Non imos legalizar carpinterías estranas como a vostedes lles gustaría ou demais. Eu entendo que vostedes farían cuestións ad hoc. Aquí o que se trata é de facer as cuestións pensando no interese xeral e pensando en todo o Concello. Claro, nós non podemos ir puntito por puntito e non o imos a facer. Eso ten un nome e iso aquí non o imos a facer. Vostedes no seu momento fagan se é que teñen a oportunidade de facer o que consideren. E xa digo, co tema do seu voto, pois mire, cada un que vote que considere. Eu agradezolle que vote a favor porque xa digo, é unha cuestión basicamente técnica que é favorable. Nada máis. Se me permite. Solamente unha cousa, vostede di que hai informes pendentes do 28 de diciembre de 2018. Home, claro, se o presenta o 2018 e pretende aprobar en 2019, que quere que esperen? Que veñan volando? Si desde que se empezou a tramitar esta documentación se fora máis áxil, vostede reconoce que se tardou moito en facer o documento. Entonces, só unha pregunta, para que o seipa todos os veciños de Bergondo que están vendo ou aquí escoitando, canto nos costa este informe? Este informe non teño aquí o dato, pero andaba sobre os 5.000 euros, se non recordo mal. 5.000 euros para 21 folios. A modificación puntual. A vostede Só unha pregunta. A vostede lle parecerá moito. Realmente é un traballo, creo, porque además non quero mentir porque non teño aquí este dato. Mire, 5.000 euros para un traballo de modificar 14 artículos, que é un planiño, por supuesto, é donde dice, bueno, a mí pareceme que está ben, se o fan en 3 meses. Se os fan en 3 meses para facelo neste tempo, perdona. E depois, mire, vostede fa o que queira. Digo o que queira. Vostede diga que nós vamos facer torres no aire, que mañá vamos legalizar puntito a puntito, que somos mafiosos, que eu que sei. Xa nos pode poñer hasta do que lle dé a gana. Sabes o que pasa? Que estamos a 3 meses das eleccións. E quen presenta isto 3 meses das eleccións tendo de 2016, de 2012 a vostede. E encima nos reconoce que o pexón está para dentro de 3 anos cando ten 1 ano e medio de retraso. Pero bueno, nada, a culpa é da oposición, como sempre, non se preocupe. Mire, a culpa non é da oposición, e xa rematamos, señor concelleiro, que xa tuvo o seu turno, vale? Pero insisto, ese mantra de que estamos a 3 meses das eleccións a nós non nos vale. E xa digo, seguiremos traballando e seguiremos traendo cousas ao pleno e o imos a seguir facendo e unhas serán, pois digamos, cuestións pois ao mellor de maior calado, outras de menor calado, en todo caso serán cuestións que son de competencia plenaria, porque o que non é de competencia plenaria xa se resolven nas xuntas de goberno local ou mediante os decretos da alcaldía. Polo tanto, non, sinceramente, eu non lles acuso absolutamente de nada, que solo faltaría que lles acusáramos de algo, e que nin se me ocurre, é que non penso para nada en vostedes, señor concelleiro. Señor concelleiro, estou falando. Señor concelleiro, deixe de interrumpir, vale? Entonces, eso, está vostede de acordo, perfecto. Eso, ao final, o que estamos todos pensando no ben dos nosos veciños.
Ten a palabra o teniente alcalde. Sí, nada, simplemente puntualizar un chisquiño máis, se cabe, xa lle contestou a alcaldesa, ao voceiro do Partido Popular, no sentido de que evidentemente un apoio fundamental para precisamente para veciños ou para xente, investidores ou xente que queira montar algo en Bergondo, pois é isto que estamos facendo aquí, a 3 ou a 4 meses ou a tal. O importante é facelo. Estou de acordo que se puido facer antes, tamén o digo. Pero sí é certo que un apoio moi importante é este. Podolle dicir que xa esta semana e máis que virán, seguramente, xa houve varias persoas interesadas en investidores en dar o que eu considero dar vida nova, unha segunda oportunidade ao abandono e mesmo á ruína. Todos coñecemos cales son eses lugares, esas naves e demais. Por lo tanto, estamos falando de oportunidades de negocio e de emprego para Bergondo, para a xente de Bergondo e para a xente que veña. Ben, votos a favor da proposta. Enténdese, por tanto, aprobada por unanimidade. O punto número 3 é a resolución de alegacións presentadas ao orzamento municipal do ano 19. Acordo que proceda. Ben, a Comisión Informativa ditaminou favorablemente por maioría de votos a favor e propón a adopción do seguinte acordo. Na sesión plenaria ordinaria celebrado o pasado 29 de novembro de 2018 aprobaronse inicialmente os orzamentos municipais para o ano 2019. No Boletín Oficial da Provincia número 232 do 5 de decembro publicouse a aprobación inicial dos orzamentos para o ano 2019. Segundo o informe do Rexistro Municipal, presentáronse no prazo de exposición ao público as seguintes alegacións. Con rexistro de entrada 6.727 do 27 de decembro, unha alegación presentada por David Carro Temprano. Vistos todos os antecedentes de tramitación do expediente de aprobación dos orzamentos para 2019, visto o informe conxunto emitido pola interventora secretaria de data 17 de xaneiro de 2019, no que se establece nos seus fundamentos de dereito a conclusión o seguinte. Primeiro, debe examinarse en primeiro lugar a concorrencia dos requisitos de legitimación exigidos pola Lei 39 de procedimento administrativo común. En concreto, neste procedimento disposto na súa normativa específica que é o artigo 170 da Lei Reguladora das Facendas Locais. O citado artigo 170 establece reclamación administrativa, legitimación activa e causas. Para os efectos do disposto no apartado do artigo anterior terán a consideración de interesados os habitantes no territorio da respectiva entidade local, os que resulten directamente afectados aínda que non habiten no territorio da entidade local, os colexios oficiais, cámaras oficiais, sindicatos, asociacións e demais entidades legalmente constituídas para velar polos intereses profesionais ou económicos e veciñais cando actúen en defensa dos que lles son propios. En relación ás alegacións efectuadas por David Carro Temprano, residente no municipio, a súa legitimación activa topase especificamente recollida no artigo 170 1A do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais en aplicación do disposto no artigo 169.1 da devandita lei, polo que a xuizo destas informantes procede entender a concorrencia da legitimación activa do señor Carro Temprano. Segundo, debe examinarse en segundo lugar as causas da alegación indicadas no seu escrito e se teñen cabida no disposto no artigo 172 do demandito texto legal que establece que únicamente poderán establecerse reclamacións contra o orzamento por non axustarse a súa elaboración e aprobación aos trámites establecidos nesta lei, por omitir o crédito necesario para o cumprimento de obrigacións exixibles da entidade local en virtude de precepto legal ou de calquera outro título lexítimo, e por ser de manifesta insuficiencia os ingresos con relación aos gastos orzados ou ben destes respecto das necesidades para as que estea previsto. En relación ás alegacións efectuadas polo señor Carro Temprano, referidas en 8 puntos contidas no seu escrito, non teñen cabida ningún dos supostos contemplados no artigo 172 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, polo que procede a súa inadmisión. En conclusión, polo exposto nos puntos anteriores, as funcionarias informantes concluímos que por os motivos expostos no punto segundo deste informe propoñemos sin admitir íntegramente as alegacións enumeradas no escrito polo señor Carro Temprano por non ter cabida a xuizo das informantes en ningún dos supostos contemplados no artigo 172 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, e que unha vez aprobado definitivamente o orzamento municipal para 2018 deberá cumprirse o trámite da súa publicación resumido por capítulos no Boletín Oficial da Provincia, segundo dispoñen os artigos 127
do Real Decreto Legislativo 781 de 18 de abril de 1986 e 169.3 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. De conformidade con o número 4 do citado precepto legal, remitirase copia do referido orzamento á Administración do Estado da Comunidade Autónoma. Polo que esta alcaldía, conxunto co disposto no artigo 88.6 da Lei 39 de 1 de outubro de 2015 de procedimento administrativo común, propón o Pleno previo ditame da Comisión Informativa a adopción do seguinte acordo. Primeiro, inadmitir íntegramente as alegacións formuladas polo señor Carro Temprano no seu escrito presentado co registro de entrada 6.727 o 27 de decembro de 2018 por non ter cabida en ningún dos supostos contemplados no artigo 172 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, e segundo, aprobar definitivamente o Orzamento Municipal de 2019, así como as súas bases de execución e plantilla persoal funcionario laboral, segundo consta no expediente, cumprimentar o trámite da súa publicación resumido por capítulos no Boletín Oficial da Provincia, segundo dispoñen os artigos 127 do Real Decreto Legislativo 781 de 18 de abril de 86 e 169.3 da Lei da texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. De conformidade co artigo 4 do citado precepto legal, remitirase copia do referido presuposto á Administración do Estado e da Comunidade Autónoma. Ben, pois, como se dixa na propia proposta, os motivos para que unhas alegacións se poidan, digamos, estudiar, que teñan cabida como alegacións, son as que non se axustan á súa elaboración e aprobación nos trámites establecidos nesta lei. Non é o caso por omitir o crédito necesario para o cumprimento de obrigacións exixibles á entidade local, non é o caso tampouco, ou por ser de manifesta insuficiencia os ingresos con relación aos gastos, e tampouco é o caso. Polo tanto, o escrito que presenta pois este veciño pois é un escrito onde el manifesta pois, bueno, como lle gustaría que se teveran feito os orzamentos, un escrito que é prácticamente tamén unha calca de anos anteriores. Opcións para facer un orzamento pois pode haber múltiples, e de feito temos falado aquí xa no propio pleno cando se debatiu en novembro o orzamento deste ano, pero en todo caso, pois, insisto, non deixa de ser máis que, bueno, pois un escrito en donde, por certo, tampouco, en caso de querer que algunha destas propostas poidera ter cabida, o normal é que se plantexara con anterioridade á elaboración dos orzamentos, cuestión que non se fixo. Polo tanto, pois eso, xa non se entra tampouco no contido desas propias non alegacións, e a proposta sí que é certo de inadmitir e aprobar definitivamente. O outro día comentábamos na comisión informativa que o de aprobar definitivamente e inadmitir, pois co mellor era, bueno, pois esa cuestión xurídica, non, que nos leva a que un pode estar de acordo coa inadmisión e en cambio non querer aprobar definitivamente o orzamento, pero en todo caso, bueno, pois é algo que está así plantexado. Ten a palabra a concelleira non escrita. Gracias. Pues nada, en base a lo que usted acaba de decir, mi voto es sí al punto 1, inadmitir en base al informe de Secretaría de Intervención, y abstención al punto 2 por coherencia con mi voto a los presupuestos en la sesión plenaria del 29 de noviembre, con lo cual mi voto final va a ser abstención. Ben. Ten a palabra o voceiro do PP. Moitas gracias. Pois nos imos a abster a tramitación das alegacións e votar en contra da aprobación do orzamento. Por lo tanto, o voto que é único ao final, que é unha abstención ou en contra do acordo? En contra. En contra, vale. Ten a palabra o voceiro de Veciños de Bergondo. Si, sendo coherentes co que fixemos xa nos presupuestos, o punto 1, o tema das alegacións, entendemos que debemos absternos, e no punto 2, votar en contra. O noso voto é en contra. Ten a palabra o concelleiro. Pois o voto vai ser, primeiro punto, inadmitir, e o segundo punto, aprobar. Ben, votos, para que lle quede claro tamén a efectos da Secretaría, o voto en todo caso ten que ser conxunto e, polo tanto, votos a favor da proposta, votos en contra e abstencións. Queda aprobado, por lo tanto, queda aprobado definitivamente tamén o orzamento do ano 2019.
Punto número 4, elección de xuíz ou xuíza de paz. Acordo que proceda. Bueno, a Comisión Informativa de Asuntos do Pleno dictaminou favorablemente propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Con data 11 de decembro recibiuse no Concello escrito do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia con número registro 6586, no que estando próximo a vencer o período de 4 anos polo que se nomeou o xuíz de paz titular e sustituto deste Concello, solicitanse inicio un novo expediente para elixir xuíz de paz titular e sustituto no prazo de 3 meses, como sinala o artigo 101 da Lei Orgánica 6 de 1 de xullo de 1986 do Poder Xudicial e de non facelo nomerase directamente pola Sala do Goberno do devandito Tribunal. Considerando este Concello que o acto de elección polo Concello dos cargos de xuíz de paz titular e sustituto ten natureza discrecional, é dicir, o resultado dunha liberdade de elección entre alternativas igualmente xustas, porque a decisión se fundamenta en criterios extraxurídicos non incluídos na lei e remitidos ao xuízo subxectivo desta administración, dado que no derradeiro procedimento de selección levado a cabo polo Concello presentáronse 8 solicitudes, enténdese que resulta máis axeitada a selección por parte do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Polo que esta alcaldía propón ao Pleno do Concello por ditame da Comisión Informativa a adopción do seguinte acordo único, non iniciar o expediente de elección de xuíz de paz titular e sustituto do Concello, dando traslado ao presente acordo ao Tribunal Superior de Xustiza de Galicia para os efectos previstos no artigo 101.3 da Lei Orgánica do Poder Xudicial. Bueno, xa se di na proposta. Sí que é certo que era unha cuestión que se viña decidindo no pleno municipal, pero e basicamente porque tampouco había solicitudes durante moitísimos anos, as solicitudes eran sempre as mesmas, non? Pero a última vez xa se presentaron, bueno, pois eso, ata 8 solicitudes, moitos de veciños daqui do noso concello, non? E, polo tanto, xa que non hai uns criterios para poder decidilo, entendemos que é mellor que sean precisamente no Tribunal Superior de Xusticia pois quen tome a decisión de nomear pois o xuíz ou xuíza de paz aquí no noso Concello. Ten a palabra a Concelleira non escrita. Vale, pues nada, yo estoy de acuerdo, me parece correcto que la decisión conlleve un criterio lo más objetivo posible. Y de la misma manera que hemos delegado la Xunta, creo recordar en este último año, la valoración de los policías y todo lo demás, pues también me parece correcto delegar este nombramiento en el Tribunal Superior de Justicia. Ben, ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Moitas gracias, pois nos, como xa se di na proposta, era unha cuestión que se viña históricamente escollendo neste pleno, pois non vemos por que non se ha de seguir facendo, así que o noso voto vai ser en contra. Ten a palabra o voceiro de veciños de Bergondo. Sí, durante todo este tempo que polo menos levamos moitos de nós neste plenario fomos capaces de chegar a un consenso para ter un xuez de paz e non habendo nunca discrepancias ca proposta, entendíamos que sempre o que se consensuaba era o máis acorde para o Concello, visto que o ano pasado xa con 8 fomos capaces de facelo, non entendo por que non seguir facendo. Más que nada para sempre ter aquela visión que xa temos dos veciños que poden axudar a mediar, que é a súa finalidade, o xuez de paz, con asuntos que son extrapolíticos ou extrapoliciais. Entonces, se o ano pasado, que foi o ano máis crítico, fomos capaces de, a última vez que se elixiu o xuez de paz, había 8 personas e un pleno de 13, cada un da seu pai e do seu nai, fomos capaces de ponernos de acordo, non sei por que temos que cambiar o pago. Por tanto, nós tamén vamos a votar en contra. Bueno, xa insisto, precisamente hai 4 anos, bueno, se tomou unha decisión, digamos, de continuidade, pero sin baremos ningúns, non? Efectivamente, calquera das dúas opcións podería ser perfectamente válida, e eu xa digo, se non se nos plantexara xa unha cuestión de ter que decidir entre uns e outros sin eses criterios obxectivos, creo que neste caso está ben que se faga a partir do que o faga o Tribunal Superior de Xusticia. Ten a palabra o concelleiro. Sí, pode ser que hai 4 anos o Pleno aprobara que se continuara con esa tradición. Mencionaos esa palabra outro día na comisión.
certo é que algúns discrepamos naquel momento con esa metodoloxía, entre os que me conto. E, por suposto, sigo estando en desacordo con que se usara, non se vai usar, pero que se usara esa mesma forma de elixir a unha persoa. A tradición está ben para determinadas cuestións, pero non para renovar unha persoa cada 4 anos. Sinceramente non o vexo. Máxime, cando para a plaza se presentan outras 7 persoas, as que hai que desestimar en base a unha tradición e non un criterio obxectivo. Por lo tanto, teño clarísimo que o máis xusto, ou ben se introducen criterios obxectivos de elección, ou ben se lle pasa a papeleta ao Tribunal Superior de Xustiza, que é o que imos facer. Eu teño clarísimo. Ben, votos a favor da proposta. Votos en contra. Abstencións. Enténdese, por tanto, aprobada a proposta. O punto número 5 é a dación de conta das resolucións da alcaldía. Damos conta da 1284 a 1356 do ano 2018 e do 2019 da 1 a 95. O punto número 6, asuntos urxentes. Ben, o Grupo de Goberno, a Alcaldía ten un asunto urxente que plantexar, que é o que lles adiantaba outro día na comisión informativa, e é relativo precisamente ao acordo que adoptamos no pleno de decembro do plan provincial, do plan único do POS. E é que recibido un requerimento, pois hai unha serie de fallos no proxecto relativos a cálculos e, polo tanto, ese requerimento obriga pois a reparar, a rectificar os proxectos únicamente nas contías e a volver a traelo a pleno, xa que nos daba tempo precisamente a poder traelo a pleno, pois así o facemos. Eu comentaba outro día que no momento en que tuveramos a proposta se lles adiantaría unha vez que o redactor do proxecto pois fixo os cambios pertinentes. Por lo tanto, primeiro temos que declarar a urxencia do punto. A urxencia se manifesta precisamente en ter que tomar un acordo para remitilo á Diputación nos plazos establecidos. Algúnha matización con respecto á urxencia? Ben, enténdese, por tanto, declarado de urxencia e procedemos, por tanto, ao debate da proposta. Ben, a proposta de acordo é a seguinte. Plan Provincial de Cooperación aos Obras e Servizos de Competencia Municipal, POS Plus 2019, corrección do acordo plenario do 18 de decembro, acordos que procedan. Vista circular da Deputación Provincial relativa á comunicación da aprobación das bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación aos Obras e Servizos de Competencia Municipal 2019 do 28 de setembro e as bases do devandito Plan Único que se publicaron no número 188 do 2 de outubro, e visto o acordo votado polo Pleno do Concello de Bergondo, sesión ordinaria do 18 de decembro de 2018, polo que se acorda, entre outros, a participación no devandito plan e se aprobaron os proxectos das obras de mellora de camiños con aglomerado asfáltico nas parroquias de Ouces, Lubre, Bergondo, Rois, Guísamo e Babío, incluídas no POS 2019, e mellora de camiños con aglomerado asfáltico ou rega asfáltica nas parroquias de Ouces, Moruxo, Babío, Rois, San Salvador, Bergondo, Beixoi e Lubre, incluída no plan complementario do ano 2019, tendo en conta os requerimentos efectuados pola Deputación Provincial a través da plataforma Subtelo 21 de xaneiro, debendo procederse a emenda das distintas deficiencias detectadas nos proxectos no prazo de 10 días hábiles dentro seguinte á recepción destas notificacións, emendados estos, e dado que afecta o importe total dos dous investimentos previstos, proceder a someter o acordo de corrección ao Pleno do Concello. Vistos os informes aos proxectos corrixidos emitidos polo arquitecto técnico municipal del 30 de xaneiro de 2019, nos que fai constar que o xuízo informante foron subsanadas as deficiencias reflectidas no requerimento da Deputación Provincial e que as modificacións introducidas nos proxectos non supoñen alteracións no informe sobre os proxectos emitidos en outubro de 2018, agas no referente ao importe de contrata, considerándose estas vixentes a todos os efectos, reiterándose esta secretaria nos informes emitidos a 4 de decembro en relación á aprobación dos proxectos originarios que se manteñen respecto aos proxectos modificados, proposo o Pleno de adopción do seguinte acordo.
Primeiro, participar no Plan Provincial de Cooperación aos Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos POSPLUS 2019, da Deputación Provincial da Coruña, cuxas bases se coñecen e afectan na súa totalidade, solicitar a aplicación da achega de préstamo provincial asinada aos obxectos que se indican a continuación, separando os que se financian con cargo a achega provincial 2019, achega provincial 2018 e préstamo provincial 2019. Vale. En relación ao financiamento pago a proveedores, o totais cero. Financiamento de gasto corrente, a checa provincial 2019 aplicada a financiamento de gasto corrente ascende a 210.267,57 euros con cargo da Deputación. O financiamento de investimentos, a checa provincial 2018, investimentos financieramente sostibles, no proxecto da obra Mellora de Camiños con aglomerado asfáltico nas parroquias de Ouces, Lubre, Bergondo, Rois, Guísamo e Babío, co seguinte desglose de financiación: Deputación 111.814,10 euros, Concello 276.476,83 euros, orzamento total 388.290,93 euros. Aprobar o proxecto de obra incluída no POSPLUS 2019 que se relaciona nesta táboa. O resumo final, é a gasto corrente. A chega da Deputación con cargo 2019 serían 210.267,57 euros, a do Concello 34.732,43, o que fai un total de 245.000 euros. En investimentos, a chega do 2018, cargo a Deputación 118.814,10 euros, Concello 276.476,83 euros, que fan un total de 388.290,93 euros. Os totais son da Deputación 322.081,67 euros, Concello 311.209,26 euros, fan un total de 633.290,93 euros. Segundo, aprobar o plan complementario do ano 2019 no que se inclúen os investimentos financieramente sostibles que a continuación se indican e aprobar o correspondente proxecto. Mellora de camiños con aglomerado asfáltico ou rega asfáltica nas parroquias de Ouces, Moruxo, Babío, Rois, San Salvador, Bergondo, Bixó e Lubre, con orzamento total de 541.836,93 euros. Terceiro, os puntos terceiro e octavo do acordo plenario do 18 de decembro de 2018 adoptado sobre participación no Plan Provincial de Cooperación aos Servicios de Competencia Municipal POSPLUS 2019 da Deputación Provincial mantéñense na súa integridade sen cambios. E cuarto, dar traslado do presente acordo da Deputación Provincial da Coruña para os efectos oportunos. Ben, pois o único que cambia precisamente son esas cuantías dos proxectos. O proxecto siguen sendo os mesmos e por eso tamén xa non imos a debatir a proposta de acordo na parte que vai a gasto corriente ou non vai a gasto corriente. É dicir, o cambio se produce precisamente nos propios proxectos que unha vez analizados polos equipos da Diputación, pola asistencia técnica neste caso, detectan que hai precios do propio proxecto que non están actualizados, non? Polo tanto, se lle traslada o redactor do proxecto, fai esas actualizacións e pasamos, dun proxecto do proxecto do principal, que era de 369.000 euros a 388.000 euros e que o adicional, que era de 525.000 euros, pois pasa a ser de 541.000 euros. Por lo tanto, sí que é certo que hai unha diferencia de casi 35.000 euros en total, que non se detectou no seu momento, claro, nin por parte do redactor, nin por parte tampouco do técnico municipal que fixo o informe. E é certo que non perdemos moito tempo con isto, porque todavía non se están aprobando ningún dos proxectos na Diputación, con esta corrección que ademais se fai bastante rápido, e dado que ademais do principal temos prácticamente todas as autorizacións, entendo que probablemente seremos dos concellos que se aproben na primeira tanda cando se aprobe no pleno da Diputación o pos do 2019. Ten a palabra a concelleira Mosqueta. Nada, mi voto es favorable a esta corrección. No varían nada los proyectos que habíamos presentado. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Nós tamén es votar a favor. Ten a palabra o voceiro de Veciños de Bergondo. Sí, vamos a votar a favor, pero creo que son 46.000 euros, non 35. Eran 380 finales, 369 iniciales, 540 sobre 505, creo, non?
Bueno, 46.000 euros. No, 541 sobre 525. Home, vale. fixen a 525, vale, sí, a suma e as 35. restas así. Vale, perfecto. Tampouco non teño con seguridade, pero andábamos cerca, decíamos así, a bote pronto, cerca de 40.000 euros, me dan 34.769 salvo erro, así que xa digo que tampouco. Vale. Hombre, debemos de intentar que os que redacten, para eso lle pagamos, Efectivamente, Pois, neso lle dou toda a razón. gracias. Ten a palabra. Voto favorable. Ben, por lo tanto, votos a favor da proposta. Ben, enténdese, por tanto, aprobado por unanimidade. Ben, o punto número 7 son rogos e preguntas. Sei que todavía temos pendentes do pleno de decembro as cuestións referidas aos procedimentos dos contenciosos administrativos. Non lle podo dar todavía a veciños de Bergondo, perdón, non lles podo dar todavía resposta porque todavía non está feita esa relación, coido con que estea pois o antes posible. Ben, con respecto aos rogos e preguntas de hoxe presentados por rexistro, por sede electrónica, os que temos son os de veciños de Bergondo, presentados ás 23:52. Perdóneme, permítame la palabra. Tendrá un correo de queja en sus archivos donde se le dice Sí, que durante la tarde, de acuerdo, 3 horas antes, pero durante esa tarde non funcionou. A ver, hai registros de que funcionou pola tarde, o que pasa que creo sinceramente, señora concelleira, que claro, se deixamos todo hasta final, que probablemente foi o que lles pasou, non digo que cada un, bueno, pois claro, efectivamente ten os tempos que ten, non? Pero bueno, pois en todo caso, bueno, pois eso, poden proceder á lectura das preguntas. La primera pregunta dice: ¿cuántos vecinos de Bergondo están participando en el curso de formación para desempleados denominado Reserva de la Biosfera en Pregono Rural, que se desarrolla en Abegondo? La segunda pregunta es: ¿qué motivos impiden terminar las obras de saneamiento de la Cruz del Sar? La tercera pregunta: ¿se ha perdido la subvención de la Diputación para estas obras? Cuarta pregunta: en la carretera de Santa Marta a Guísamo se han instalado unas luminarias diferenciadas LED en lugares donde no existe el paso de cebra y en donde sí lo hay no han dotado de ninguna iluminación. ¿A qué se debe? La quinta pregunta: ¿cuáles son los criterios para ejecutar los reductores de velocidad en las vías municipales? La sexta pregunta: ¿existe algún informe de la policía local que valore y determine en qué lugares son recomendables los reductores de velocidad y en cuáles no? Séptima pregunta: ¿qué técnico decide en dónde se instalan esos reductores? Y octava y última pregunta: ¿cuál es el motivo por el que no se arregla la zanja que existe en la entrada a Rois desde la carretera que va desde Guísamo a Santa Marta? Ben, sí. Unha cuestión, máis alá de que efectivamente se contesten as preguntas Sí, no vindeiro sí, pleno, quixera apuntar un tema. Sería bo, creo, que se agardara a finalización de determinadas obras para sacar certas conclusións, porque esas conclusións poden ser erróneas. E refírome en concreto á pregunta número 4. Sí, básicamente aquí hai varias preguntas que xa digo, entraremos máis en detalle despois nas respostas que son porque as obras están pendentes de rematar. Pues básicamente. conteste. Esto no es una conclusión, esto es una pregunta. Mire, Las conclusiones las tiene que decir usted. Solo para matizar un pouco, si nunha zona que se teñe previsto facer obras e non se dan acabado, Y se ha anunciado en el periódico. e se han anunciado un bo platillo, onde hai un paso de cebra non se pon luz, e onde non hai se pon luz, entenderá que podemos preguntar o que temos que preguntar. Eu non lle digo a vostede o que ten que preguntar nin o que non. Eu digo, simplemente, apunto que deixar esa dúbida no aire, porque claro, vai pasar un mes e tal, e queda eso aí, presentamos as preguntas a última hora e demás. En fin, eu digo que sacar conclusións erradas é un erro, porque a obra non está rematada, non se puido rematar debido ao evidente do tempo que está facendo. Mire, señor concelleiro, dúas cousas. Señor concelleiro,
estamos en rogos e preguntas, vostedes fixeron os rogos e preguntas. No, ao contrario. Parece que vostedes, señor concelleiro, parece que vostedes sempre quere ter a última palabra. E de verdad, no. Señor concelleiro, xa está, vamos, se levanta a sesión.